O Concello de Pontevedra non acaba de ver a proposta da Xunta e dos traballadores de que os terreos de Ence pasen a estar vinculados á Autoridade Portuaria de Marín. O goberno local tacha esta solución de trampa e fraude. César Mosquera cree que non é máis que un intento por tentar saltar a sentenza que lle pon data de caducidade a Ence en Lourizán, unha vía que, por certo, xa se contemplara no 2005. É un intento claro de saltarse unha sentenza. Non hai por onde collelo. O sea, eso é evidente que non tería moito menos percorrido do que tivo no ano 2005. Xa non vale, como se facía hai 40 anos, pois hai unha sentencia que manda a derribar un edificio e di, non, cambio o plan e xa está legal, non de eso nada. Iso acabouse. Iso acabouse. Derribo se quere, porque a sentencia di que o derriba, despois xa veremos. Lamenta tamén Mosquera que lanzando este tipo de ideas o único que se consegue, dixo, é xerar expectativas absurdas. É crear unhas expectativas absurdas, é marear a xente sin ningún visos de que vaya a ter nada. O sea, isto poden modificar a lei, poden fazer o que se queira, é evidente que Ence non pode estar aí, é evidente que a única salida é buscar unha ubicación alternativa, e se non, pois, bueno, se non é buscar un trato de favor, por vía fraudulenta, que non ten ninguén. Non opina o mesmo o líder dos populares pontevedreses. Rafa Domínguez cree que esta vía é unha solución político-xurídica que permitiría manter a pasteira no seu actual emprazamento e salvar os postos de traballo. Esta medida podría servir para que la fábrica pueda mantener su actividad y, sobre todo, serviría para que tantas y tantas familias pudiesen mantener su empleo, incluso teniendo la sentencia en contra sobre la prórroga de Ence. Nos parece que puede ser una buena solución jurídica para mantener los puestos de trabajo y entendemos que es una o la única solución viable en este momento. E confía en que o informe do Consello Consultivo que vai remitir a Xunta esta proposta abra unha vía de esperanza. Mosquera, pola súa banda, considera que a resolución do Consello Consultivo será un ditame esotérico porque, entende o nacionalista, estaríaselle pedindo ao Goberno Central que busque unha vía prevaricadora para manter a Ence en Lourizán.